Ola, son Abraham Trasorras Rivas e estou a facer a miña tese no CITES da USC. Cando temos un accidente, cando temos unha cirurxía ou cando pasamos un proceso oncolóxico, unha das terapias máis importantes é a rehabilitación física. Para o éxito deste tratamento, o paciente debe facer exercicios de forma repetida e continuada no tempo que están definidos polos expertos médicos. E, ademais, mantendo un estado de ánimo positivo, o cal non é sinxelo nas contornas hospitalarias. Os expertos médicos, ademais, necesitan estar presentes nestas sesións de exercicio físico para evaluar o desempeño dos pacientes e para facer o seguimento da súa rehabilitación. Isto é un problema, porque o tempo dos expertos é moi valioso e, ademais, non teñen ferramentas para facer unha medición exacta dos movementos dos pacientes. A miña tese presenta unha plataforma integral para a rehabilitación física, con intelixencia artificial e realidade virtual, ofrecendo unha solución motivadora e fiel aos datos. Pola parte dos pacientes, unha aplicación en realidade virtual que os anima a facer os exercicios nunha contorna iterativa, inmersiva, e que os motiva a ter un bon rendemento físico mediante a gamificación. Para os expertos médicos, unha plataforma alimentada por datos das propias gafas de realidade virtual e de cámaras que gravan as sesións dos pacientes. Con estes datos, xeneramos uns informes de calidade que lles permiten diagnosticar e facer o seguimento do rendemento físico destes pacientes. Ademais, poderán ver todo o historial de todas as sesións dos pacientes e poderán definir as novas sesións de exercicios cos que vexan máis adecuados. O obxectivo é claro: unha ferramenta útil que se pode aplicar no día a día da sanidade, que mellora a calidade de vida dos pacientes e que lles dá as ferramentas necesarias aos expertos para medir aos pacientes. Unha tese humana que pon a investigación ao servizo das persoas. Moitas grazas.